o Chantapa logrou novamente mobilizar a clientes e hostaleiros en Chantada. O concurso de tapas impulsado polos empresarios mantivo o tirón nesta última edición que se clausuraba a fin de semana. Tapas con produtos da zona e da tempada convenceron o público que valora de xeito moi positivo o feito de contar con actividades que se saen da rutina habitual. Pillamos vos aquí a mocidade chantadina participando no concurso de tapas. Como se recibe esta iniciativa entre a xente nova? Genial, la verdad que probamos sitios donde nunca imos y entonces, bueno, eso siempre está bien, ¿no? De ir a lugares donde nunca vas y siempre vas pues nestas datas, nestes concursos. A parte, obliga un pouco os hostaleiros a innovar un pouquiño, aínda que sexa, non? Que sempre se agradece. Sí, a verdad que sí. Aínda que este ano teño que decir que hai moita carne, porque para xente, bueno, que teño amigas que son, bueno, alérxicas ou que non son vegetarianas, e, bueno, este ano hai moita carne. Entón, o deixo caer para outros anos. E, sobre todo, para eso, para xente alérxica ou, bueno, ou que lle senta mal certo tipo de produtos que teñen que haber, pois, eso, sin lactosa ou algo así, porque son xente que o pasa moi mal, que lle dá mogollón de fame ver esas tapas e, bueno, reivindico no seu nome, aínda que a min gustame todas. Eso está moi ben, para o ano que ven que apunten, entón. Sí. Crees que funciona realmente? Vedes así que hai máis xente polos bares que habitualmente, porque esta é unha época novembro así moi floxa en xeral. Sí, o rollo chantada que eu penso que cada vez vai a máis o tema de tapas e que está moi ben, non? Porque son tapas moi baratas e, bueno, a xente de fora que ven flipa cos precios, non? En plan de que son moi baratas e que podes cear pois, por un módico precio e ir a casa pois, moi ben ceado. Hai cultura de tapas aquí. Sí, está moi ben ese tema. A mí personalmente gustame moito. Os venres, sobre todo. Así que no concurso non só estades probando, estades realmente participando co pasaporte e todo iso. Claro, claro, por suposto, por suposto. Agora queda agardar os premios do público que tamén terá a súa recompensa por participar a través dun sorteo de produtos locais e o veredicto do xurado que tamén percorreu os 15 bares que participaron este ano no Chantapas. Noraboa a todos.